para dela conta dende xa cun novo atractivo. Convertido nun centro hostaleiro a rectoral de San Facundo de Rivas de Miño, ofrecerá aos seus comensales un espazo gastronómico de calidade. A idea que teñen aparte é de facer unha comida tradicional, sabrosa, rica, e ao final do que se trata é de comer ben. Eu sempre creído que este sitio ten unha energía especial para todo, para que valdría para cualquier cosa. Un restaurante sempre é o punto máis de unión de todo o mundo, con lo cual me parece a mellor idea. A localización deste de mosteiro, declarado dende 1982 Monumento de Interese Nacional, ofrece unhas vistas que serán o mellor acompañamento para visitantes e veciños. A zona promete, porque miramos as vistas do, do embalse precioso, a zona da carretera chulísima, eu non sei, recomendo que viña todo o mundo, é a primeira vez que veño e a verdad que o sitios tamén me encantando. Veciños que xa disfrutaron dunha pequena degustación non esconden o orgullo que senten por este tesouro arquitectónico. Eu cheguei aquí por porque a xente que abre isto son os amigos e son de Lugo. A iniciativa pareceme fantástica. Gente de mi generación e de generaciones siguientes, hemos visto poco a poco como se restauraba esto, siempre ha sido pues, como un poco nuestro orgullo. Cando venía alguien le traíamos aquí a enseñarle San Facundo, con lo cual ahora pues con más motivo. Este proxecto foi posible grazas ao convenio firmado pola Deputación Provincial e a diócese de Lugo e que contou dende o primeiro momento coa colaboración do Concello de Paradela. Foron durante moitos anos distintas inversións que se foron facendo desde distintas administracións que estaban inmovilizadas, non se estaba sacando ningún rendemento. Entón, bueno, é un, é un, momento de ledicia por fin decir, vale, pois agora xa se pon en marcha, vais a aproveitar como restaurante que foi para o que foi diseñada a súa restauración e evidentemente eso vai xenerar unhas xinerxias que esperamos aproveitar, evidentemente, dentro do Concello. Unha iniciativa cuns obxectivos moi claros. Darlle vida a estes lugares históricos artísticos, se teñen vida pois, pues, os edificios, ten vida a zona. O desenvolvemento da zona a partir de aquí vai a ser moi importante. Hoxe, hasta hoxe en día eh, viñan vindo un montón de, de paseantes, de turistas que viñan a ver o monasterio e, bueno, moitas veces se topaban pois que non, non tiñan moito aquí que facer. Hoxe en día, pois, además de vir a pasear, de vir a ver o mosteiro, as viñas, o embarcadeiro que hai o fondo, pois poderán, ademais, degustar produtos da, da zona que un pouco que se vai orientar o restaurante. Deseamos que a riqueza que nos temos aquí se valga para xerar riqueza para os nosos fillos, para a nosa xente e que non teñamos que emigrar. Tras o esforzo realizado, todo queda nas mans de María del Mar, unha emprendedora da vila que se enamorou do mosteiro a primeira vista. Bajamos un día e, bueno, pregunté que era isto. Me dijeron que era un monasterio, estaba un señor aí que me lo enseñou por primeira vez e já me gustou. Un frechazo que, con traballo, ilusión e boa man na cociña, espera que torne nun proxecto exitoso e duradeiro.